casa de mi casa la recelo, recelo. Casa de mi casa la recelo, recelo. Cando empezamos a obrar aquí, dicíanme que tirara o forno porque estaba estorbando. E eu non quixo, porque foi a miña primeira tradición que empecé. E despois de aí, fixen outros. Pero quero que gustame que estiña aí, porque empecé nele. E detrás de mí empezaron os fillos, 3 fillos. E agora veñen os netos. Pois eu via amasar a mamá, e facer os bolos ali na artesa, e eu copiaba, e logo cheguei aquí, e quixen empezar. Empecé a miña tradición tamén, amasando a má, que non tiña amasadora. E fui á Plaza de Bastos a Lugo, os 2 sacos de pan, e unha tina de queixo na gaveta, e iba desde a estación de autobuses á Plaza de Bastos. Pasaba a línea por aquí. E a miña vida foi moi esclava. Eu facía a feira de Parga, facía a de Villalba, facía a de Rábede, e a feira do queixo de Friol faz unha vez ao ano. E que deixarei que iba a Parga co pan, entón sai un día no mes que non hai feira, concedí un aquel día, e tiña a fazenda chea de pan. E dixen a unha empleada, mire, ahora, e dixo-me, vámonos para a casa. Dixen, non, para a casa non, vámonos ir para a Mellida que é feira. Tino moito que estaba a feita das feiras, e dos meus clientes, que todos me querían, e eu tamén lles quería, porque me daban o cartón, que eu levava o pan, e eles compraban empanadas. E sentino moito. Pero, bueno, ao final, jubilei-me, tuvo que ser así. Exacto. É moi contenta, a miña tradición gustoume sempre. Sí, sí. E ainda vou dar unha volta polo forno. Non fai falta que a neta defendese, pero bueno, gustoume mirar a amasadora, ainda vou dar unha volta polo forno, porque senón ainda non estou tranquila. E cantarlle unha cantiga tamén. E cantarlle unha canción, para que o pan medre ben. Eso, sabe mellor cando se lle canta. O menino é pequeno, e non aprender a todo. E despois de todo o que falei, saludos para todos que me están vendo. E a comer moito pan. E a comer moito pan. Eso. O pan da Usá é moi bon.